Vai ser un outono moi quente, neste sentido. Vai ser un outono tremendamente delicado. Vamos a ver datos posiblemente no mes de setembro que van a ser tremendamente preocupantes. Nos facemos unha estimación que a comarca do Salnés vai a perder alrededor de 1000 autónomos unha vez que termine de recollerse a última sombrilla. Esta é a advertencia que lanza a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos sobre a situación do colectivo na comarca do Salnés. Alertan ademais da forte rotación que existe. Cada ano pechan e abren un milleiro de negocios. 1000 persoas que decidiron poñer un negocio en marcha, fundamentalmente no sector do comercio, e hai 1000 comerciantes que pecharon a súa actividade, é dicir, hai unha rotación tan tremendamente importante que o que fai é que abran e pechan establecementos á mesma velocidade. E iso o único que fai é ter unha situación de insostenibilidade dende o punto de vista comercial. Precisamente son as pequenas e medianas empresas as máis afectadas pola competencia das grandes superficies e das plataformas de venda online, máis aínda se falamos do sector servizos. Do total dos autónomos que temos na comarca, desgraciadamente, como antes decía, o 40% están metidos nestes sectores, no comercio e na hostalería, e son os grandes perdedores desta batalla que se está librando entre o comercio tradicional e as grandes plataformas de comercialización de produtos para os cidadáns de consumo. Detectan un importante bloqueo da economía comarcal. Aseguran que o porto de Vilagarcía non está a funcionar como motor económico e que cada vez hai menos afiliados no sector do mar. En canto á industria, só unha empresa da contorna conta con máis de 50 empregados. Por iso reclaman a intervención das administracións cun plan integral de emprego. A agrupación dos axuntamentos que están na comarca que aínda non deron un paso adiante para falar de emprego e para falar de a situación económica que se está a sufrir na comarca do Salnés. Parece que queren mirar para outro lado, parece que é máis fácil nesta época de estival falar de verbenas e falar de festas e falar de actividades lúdicas, e que nos parece moi ben, pero que hai unha situación que é irrefutable, que é a situación de crisis que está inmersa a comarca do Salnés en términos económicos.